Somos Nuria e Uxía. Hoxe imos vos explicar todo sobre un climograma. Un climograma é un gráfico que representa a medición das temperaturas e as precipitacións que caen nun lugar alrededor dun ano. As temperaturas son a cantidade de calor que ten o aire. Mídense co termómetro e exprésanse en graus Celsius. As precipitacións son a cantidade de auga que cae nun lugar. Mídense co pluviómetro e exprésanse en litros por metro cadrado. Como se fai un climograma? Primeiro hai que facer dous liñas verticais e unha liña horizontal. Logo, ao lado da liña vertical esquerda hai que poñer as temperaturas. E ao lado da liña vertical dereita hai que poñer as precipitacións. Debaixo da liña horizontal hai que poñer as iniciais dos meses do ano. E logo, por último, hai que poñer a liña vermella e as barras azuis según os datos do climograma indican. A amplitude térmica é a diferencia entre o mes máis cálido e o mes máis frío. Se a amplitude térmica é maior a 15 grados, é un clima de interior. Se a amplitude térmica é menor a 15 grados, é un clima de costa. Se as precipitacións están ao redor de 600 litros ao metro cadrado, é un clima mediterráneo ou subtropical. Se as precipitacións están ao redor de 1000 litros ao metro cadrado, é un clima oceánico ou de montaña. Se as precipitacións repártense por todo o ano, é un clima oceánico ou de montaña. Se no verán as precipitacións están por debaixo da liña das temperaturas, é un clima mediterráneo. Se as precipitacións están por debaixo da liña das temperaturas todo o ano, é un clima subtropical.